Laura Rodríguez, de cuarto de primaria do CEIC Nosa Luz. Hoxe veñemos presentar un libro chamado Pimpín e Doña Gata, escrito por Fina Casalderredo. Trata de que Pimpín, o paxaro Pimpín, lle gusta moito gastar bromas e cando coñece a Doña Gata, unha gata preñada, ten a súa oportunidade de gastar unha broma moi grande. A min gustoume porque é un libro moi divertido e recomendo porque é moi fácil de ler.